En realidade, no fondo, moitos dos cambios que se plantexan xa os temos adaptados. Vamos a apostar por a flexibilidade, é fundamental a flexibilidade na ordenación da nova FP. Vamos a potenciar o inglés, vai ser unha FP con máis inglés. Vamos ter unha carga práctica máis grande, tanto nas empresas como no propio centro. Isto non vai afectar as horas que se dan nos propios centros educativos, é dicir, non vai haber menos horas impartidas por os profesores, pero sí vai haber pois, unha máis práctica, e esta flexibilidade, a potenciación do inglés, a potenciación das prácticas, vai a posibilitar seguir avanzando pois, o noso modelo, pese pois, aos atrancos e as dificultades que nos está poñendo, non tanto a Galicia, senón a outras comunidades autónomas, o Ministerio cos incumprimentos e cos retrasos que está a facer e que nos complica, en certa medida, a xestión, pero que o estamos a facer con anticipación para que non haya, pois, para que o impacto sexa o menor posible ou haya o menor impacto posible.